Para que sean provisionadas. No, se me hizo. Si eres un chupachú, está bueno. Enganche por ahí. No, esto corre para acá, ¿eh? É igual. No, espera, tiña máis sitio. É igual. Corre por arriba. É igual. Non pasa nada. Tienes unha espalda moi fea. Vale. Vamos para lá. Rápido, rápido. Categoría Alevín. Categoría Cadena. Categoría Juveniles. Categoría Senior Femenino. Entón a bendicir este campo. Vamos a pedir primeiro para que ningún rapaz rompa unha perna, iso é importante. Segundo, para que ningún árbitro. E agora bendecimos estas instalacións deportivas. No nome do Pai, e do Fillo e do Espírito Santo. Amén. Señor, louvámoste porque dispós todo de maneira admirable. Imploramos, Señor, a túa clemencia para que este lugar cumpra debidamente a súa misión. Favoreza o ocio, o recreo, asegure a saúde do corpo e da mente, de maneira que os que aquí veñan se enriquezan mutuamente cun trato fraterno e xuntos te louven con alegría. Por Xesucristo noso Señor. Bendí, Señor, estas instalacións deportivas e a todos aqueles que as van usar para que se vexan libres de todo mal. Por Xesucristo noso Señor. Amén. La emoción es terrible. Bueno, querido presidente do Club Deportivo Soutomaior, expresidentes, directivos, exdirectivos, xogadores, exxogadores, entrenadores, compañeiros de corporación que aquí vos atopades hoxe, veciñas e veciños, todos, boas tardes e gracias por asistir a este acto de inauguración deste renovado campo de fútbol. Quero expresar, de verdade, a miña satisfacción e orgullo no día doxe, un deses días que un se sinte feliz e cheo de ledicia, un deses días que como alcalde desexaría que se repetira a miúdo, tanto pola compañía de todos vós como polo que significa este acto en sí. Dende os primeiros anos como alcalde, o eixo Montesiña-Salgueirón, sei perfectamente que estou na Pedreira, sempre foi prioritario para nós, por atoparse prácticamente no punto intermedio das dúas parroquias, ser o nexo de unión entre ambas e ter, por tanto, unha situación estratégica para o desenvolvemento de diversas actuacións.
Neste eixo, comenzamos coa construción do pabellón de deportes, seguimos coa mellora da zona de Salgueirón e a construción da acera que une Arcade con Soutomaior, para ter un bo acceso ás instalacións, a construción do tanatorio, a remodelación do campo de fútbol de Salgueirón, a construcións das pistas de tenis e pádel, a zona recreativa con parque infantil e parque biosaudable e hoxe inauguramos tamén neste eixo este renovado campo de fútbol. E xa vos podo adiantar que próximamente se cubrirán as referidas pistas de tenis e de pádel. Todo isto fan desta zona unha das demais actividade e das máis concurridas do noso concello, o cual supón para todos nós unha especial atención. Todos sabedes que o noso concello, o Concello de Soutomaior, é dos máis pequenos da provincia de Pontevedra en superficie, pero tamén é certo que é dos que máis está crecendo neste momento. Pasamos xa dos 7.300 habitantes, cando non hai moito tiñamos aproximadamente 5.000. Un concello que ao longo dos anos en distintas xeracións tense distinguido por ter uns excelentes deportistas, entre algúns atópanse aquí hoxe, especialmente en fútbol e baloncesto, tendo acadado polos clubs títulos a nivel regional e nacional, debido ao tesón, o esforzo dos deportistas, pero tamén pola especial dedicación, esforzo, valentía de moitos presidentes, directivos e entrenadores de clubs que mantiveron sempre viva a llama do espírito deportivo e da convivencia. Para os cales, de verdad, o meu recoñecemento e de verdad, para todos vós, os directivos, os presidentes, entrenadores e xogadores, o aplauso de todos nós. Moitas gracias polo que acabastes facendo ata agora. Probablemente, hoxe, para moitos, sexa un día de nostalgia, recordando horas, marcando o campo, transportando xogadores de viaxes á federación a resolver problemas, nostalgia daqueles días de entrenamento baixo a choiva, de moito barro, momentos de convivencia e competición irrepetibles e seguramente recordando algún gol de gloria, algún penalti parado ou fallado, algún triunfo inolvidable ou algunha derrota inmerecida, momentos de euforia ou frustración, pero do que tamén estou seguro é que para todos hoxe é un día de esperanza e de ilusión no que esperamos ver este campo cheo de máis nenos, como hai anos, practicando o deporte que máis lles gusta, porque facer deporte significa mellora na física, mellora na forma física, pero tamén mellora mental, o que significa, por ende, mellora na calidade de vida. Pero tamén hoxe é un día de soños cumplidos, desde aqueles que sacaron a primeira carretilla de terra e iniciaron as obras do primeiro campo, que fixeron o cierre, que fixeron os vestuarios, que fixeron as gradas, os que regaron ou simplemente os que gradaron e marcaron o campo infinitas veces para que ningún rapaz levara golpes. Un día de orgullo para todos, incluso para aqueles que hoxe xa non están connosco, pero si no noso recordo, que traballaron arreo e seguro que dende a gloria se estarán alegrando de que o seu traballo tamén valeu para moito. Especialmente un día de soños para aqueles nenos que un día se presentaron no meu despacho con un DVD, no que eu dicía que iba a dotar de herba artificial este campo e que eles non o miraban. Non lle podía fallar a José, a María e a Fran, eses nenos que pensaron que o seu soño non se ia cumplir e que outros pensaron que nunca chegaría. A partir de mañán, cando se xogue o primeiro trofeo do Concello de Soutomaior sobre herba artificial neste campo, todos os rapaces do noso Concello tendrán máis fácil a práctica do fútbol. E son moitos os xóvenes que van poder disfrutar deste campo municipal, no que se invertiron ata o momento 350.000 euros na dotación de césped e infraestructuras complementarias, e que se vai complementar con outros 50.000 na construción de novos vestuarios. O esforzo está a ser importante, pero estou seguro que vale a pena a inversión só pensando na alegría, no sorriso e na ilusión destes nenos, rapaces e rapazas que van poder disfrutar destas novas instalacións no que compartirán moitas horas e grandes momentos deportivos. Isto é sempre
un punto e seguido nas dotacións de infraestructuras deportivos do noso concello, das que podemos, estou seguro, que todos estamos orgullosos. Este era un compromiso con este club, este era un compromiso con esta parroquia, esta era un compromiso con todos vós, e hoxe vémola cumplida. É certo que non foi fácil, pero como di o refrán, el que lo sigue, lo consigue, e aquí está, reluciente e preparado para a competición. Espero que todos o disfrutedes, porque a través do deporte libéranse tensións, foméntase o compañeirismo, lógrase a amizade de moita xente, alarga a esperanza de vida e, como xa dixen antes, a súa calidade. Pero tamén espero, e sobre todo, vos pido a todos os rapaces e rapazas que o coidedes moito e o respetedes, porque é voso, é de todos nós. E, polo tanto, para que poida manterse en bo estado durante moito tempo, tanto o campo como o resto das instalacións. Quero felicitar os meus compañeiros Paco, Toñín e Loli pola perfecta coordinación durante a obra, feita nun tempo récord para poder empezar a nova temporada, esperando que este si sexa o ano tan ansiado do ascenso do Club Deportivo Soutomaior, que tanto ten merecido nos últimos anos e, ademais, penso sinceramente que é o seu lugar natural. Quero agradecer sinceramente á Comunidade de Montes da Pedreira e ao Club Deportivo Soutomaior a súa xenerosidade para que isto fose posible e a toda a xente que colaborou durante o desenrolo destas importantes obras. A don José, o noso párroco, por acompañarnos neste momento, ás pandereteiras de Soutomaior pola súa actuación e a todos, en xeral, pola vosa atención. Espero de verdad que disfrutemos destas instalacións con alegría e, se é posible, como non, con triunfos, con moitos triunfos, pero en todo caso, se así non fora, non nos olvidemos nunca, nunca daquela frase famosa do Barón de Coubertin na clausura dos Xogos Olímpicos de 1908, na que dixo o importante é participar máis que vencer. Moitas gracias, máis nada, e a disfrutar desas instalacións. É un día moi especial, con moita emoción, temos alegría moi grande que non luchamos por conseguir isto, por fin o conseguimos. É unha felicidade, bueno, sobre todo para os chavales e chavalas de Soutomaior. Gracias a Agustín, claro, porque senón isto non se hubiera conseguido sin o alcalde, iso está clarísimo, porque o alcalde foi o principal, e tamén, aparte do alcalde, que botou moito ben, non me podo olvidar do concejal de deporte de Francisco Iglesias, que, bueno, estuvo aquí arreo comigo e coa directiva días e días e máis días, traballando hasta que, bueno, conseguimos o día de hoxe tan especial. Que a canteira vai a máis, bueno, a ver se conseguimos os éxitos que nos falta, intentar subir, sobre todo o equipo maior, a segunda regional, que o que luchamos todos os días é sin olvidarnos da canteira, por suposto, dos chavales e do fútbol base, que é o principal. Vale.